Primero, quiero agradecerle muchísimo, alcaldesa, a Lara, esta invitación para poder estar aquí en la ciudad y aprovechar a San Froilán para hacer una parte de relación institucional y otra parte lúdica, unas festas maravillosas que son las de San Froilán. Por tanto, muchas gracias por esta invitación. Se estuve en el principio del mandato de Lara de alcaldesa, tuvimos aquí alguna reunión, nos vimos algunas veces. Lara é unha alcaldesa excepcional. Eu sigo moitas alcaldías. Trato de seguirlas, ademais. As alcaldías de Galicia, as máis significativas, como é natural, as de España. E en o tempo de mandato de Lara vin a súa enorme capacidade para levar adiante un proxecto Lugo, un proxecto ciudad, dunha forma notable, en circunstancias nada fáciles, porque a non ter maioría absoluta, pues as circunstancias sempre son máis complicadas, porque a requerir de acordos, de pactos, pero foi quen de levar adiante, de sacalo e de facer do seu mandato unha forma extraordinaria de levar adiante a política. Por iso, para min sempre é unha satisfacción poder estar con Lara, falar de a forma na que goberna Lugo, na que gobernamos Vigo, na que levamos adiante a política municipal. Yo sé, pues, a medida que vamos paseando tamén pola festa, iremos falando de política, porque todo se pode ir facendo simultaneamente, pois seguramente vamos a falar moito de fondos europeos, dos fondos Next Generation EU, de o PRTR, porque están sendo a forma de transformar as cidades de España. E estes son fondos conseguidos do goberno de España. E isto é unha reflexión moi importante que hai que facer. Eu non sei como van as cousas disto en Lugo, pero sei como van en Vigo. Nos temos dúcias e dúcias de millóns de euros provenientes do goberno de España. Estoy seguro de que Lugo tamén os ten, pero 0 euros da Xunta de Galicia. Por tanto, isto é algo que temos que reflexionar colectivamente, alcaldesas e alcaldes, o marxen dos colores políticos, porque o certo é que nos temos que ter unha fonte de recursos dentro da Xunta de Galicia. Pero sucede exactamente o contrario. Cando eu analizo o que sucede en Vigo, nos pagamos máis funcións que ten que desenvolver a Xunta de Galicia dos recursos que recibimos da Xunta de Galicia. Por tanto, para Vigo, saldo Xunta cidade negativo. Claro, así ten os resultados que ten o Partido Popular, claro, que é un drama aquilo, porque a cidade sabe que nos maltrata. Que nos maltratou Feijóo, que nos maltrata Rueda, e, por tanto, que hai unha dinámica de confrontación que establecen dentro da Xunta. De mesmo tempo, Pedro Sánchez ganou as eleccións na cidade de Vigo, que era a cidade de Feijóo. A cidade de Feijóo era Vigo, estaba empadronado en Vigo. Pois Pedro Sánchez nas últimas eleccións sacou 7 puntos de ventaxe. Pois seguramente porque a cidade avala, se alegra de os fondos que estamos a recibir dende España e anula a recepción de fondos dende a Xunta. E eu estou seguro, sei que Lugo ten unha parte importante de fondos Next Generation EU, moi importante, que veñen do goberno de España. Pero decía que calquera que fora o color da Xunta, ante un tratamento así, eu estaría defendendo a miña cidade. Porque en política o primeiro é a cidade que gobernas. E a xente que te dá a tua confianza, que cede unha parte tan importante da súa vida nas mans dos que gobernamos. E, por tanto, reflexionaremos conxuntamente os 4, Lara vendrá con algún xente do seu goberno, sobre esta situación que estamos afrontando. Todavía nos queda plan de reconstrucción, Next Generation, e nos estamos todavía optando. E Lugo estará todavía optando, Vigo estamos todavía optando, e, por tanto, intercambiaremos opinións desta relación. Pero, adicionalmente, empezamos a entrar en momentos de orzamentos. Xunta de Galicia, e espero que rápidamente goberne de España, porque eu quero mostrar aquí a miña confianza e o meu desexo de que Pedro Sánchez siga sendo presidente do goberno de España. O digo como Abel Caballero, militante do Partido Socialista, un home progresista de toda a vida, pero o digo como alcalde. Porque para a cidade de Vigo, o mellor presidente que hubo en toda a democracia foi Pedro Sánchez. Por tanto, queremos que se sea presidente de goberno. Confío que haxa investidura e a partir de aí iniciaremos novos diálogos. E son cuestiones que tendremos que poñer en común para o que podemos facer conxuntamente, ya que hai unha especie de ponte invisible entre Lugo e Vigo, porque tanta xente de Lugo da provincia está afincada na cidade. Ora, mis miños, sacaba unha foto aí con
matrimonio, un anai e un fillo seguramente, o fillo decía que era un gran alcalde, etc. E a nai nos dixo que había traballado 40 anos no mercado do Progreso en Vigo, ao lado onde eu vivo na cidade. E, por tanto, que sabía que era de Lugo, traballou 40 anos e agora estaba de novo na súa terra de orixen. Podremos e tendremos que falar de tantas cuestións, non? Porque, sabedes, en este proceso de goberno municipal aprendemos moito uns de outros. Todo está inventado, basta con ver, basta con observar, basta con ver o que van facendo. Eu, como natural, trato de superar a Nueva York, porque este é o objetivo da cidade de Vigo. Claro, cando entrei aquí, vin que tedes as luces postas, querida alcaldesa. Claro, está desde festas, pero se aguanta para Navidad. No. As quitades as volvedes a poñar, pero nós xa estamos poñando as de Navidad. Claro, pero quitámoslas porque a ornamentación é distinta. Aquí ven máis de identidade, de cultura, seña de país, e despois as de Navidad son máis distintas. Non hai, bueno, tuve tempo a velas, pero seguro. Non hai gaiteiros, non hai pulpo, non hai pandereita. E agora poñedes esos motivos, vale. Nos, como nas festas de Vigo non poñemos luces, se as poñemos en Navidad, xa os deixamos para eso. É unha satisfacción estar aquí con a alcaldesa, poder compartir con ela experiencias de goberno. Temos unha relación personal moi fluida, por diferentes razones, pero para min estar con Lara sempre estar con unha gran alcaldesa. E estar con a persona con a que teño relación de amistad de tantos anos. E, por tanto, seguiremos facendo cousas en Lugo, en Vigo, pero vamos a facer cousas xuntos. Esperar que as falemos.